Este 8 e 9 de xuño, máis de 700 padexeiros de 16 comunidades autónomas participarán no Campeonato de Maratón Máster de Piragüismo no Parque Náutico de Castrelo de Miño. Galicia é potencia mundial, os seus palistas na área de maratón. Non, ni siquiera hai que esquecer que no último campeonato do mundo por países, só cos ouros consíguese España ser a primeira, e os ouros foron todos, se non esquezo que teño aquí a grandes padexeiros, Tono Campo, Diego Romero e Tania Lleis, foron todos conqueridos por galegos. Polo tanto, Galicia é campeona tamén do mundo de maratón. E nada, que se acerque todo o posible de ciudadanía de toda Ourense. Sabemos que toda a comarca está ocupada xa dende os xoves por todos estes equipos e todos estes deportistas que van a disfrutar do río Miño, nun lugar emblemático para practicar o noso deporte como é Castelo de Miño. Este ano é moi importante porque o venres é unha proba selectiva do maratón corto para o Campeonato de Europa e xa o sábado e o domingo é o Campeonato de España absoluto individual e doble, que tamén son selectivos para acudir ao Campeonato de Europa. Entonces estamos vindo a adestrar aquí con antelación para mirar as condicións da pista e mirar as condicións técnicas tamén do porteo que se vai a realizar aquí. Vai ser unha proba, no meu caso, 7 voltas, unha volta pequena, que ronda sobre os 26 km. No caso dos canoas, teñen unha volta menos, ronda sobre os 22 km. Bueno, o maratón, para que non o coñeza, consta de dúas partes importantes, tanto padexar como correr, non? Nós facemos 5 porteos, os canoas, que consiste en baixar da agua coa canoa, correr unha distancia en torno aos 120 metros coa canoa e volver a meternos na auga. Neses 120 metros pois, aproveitamos e facemos como no ciclismo para avitollar, coller bebida e poder facer así os 22 km e medio.